Algunha vez pensaches por que as imaxes en movimento teñen esa capacidade de atrapar a nosa atención? Pois diso mesmo imos falar agora, en que consiste un audiovisual, pero tamén veremos como comezou o cine e como foi engadindo elementos para atrapar a nosa atención e contar mellor unha historia. Comprender isto axudarános a facer mellores vídeos e a transmitir información de xeito máis eficiente. Antes de nada, que é un audiovisual? Podémolo definir como a integración e interrelación sinérxica entre os elementos auditivos e os visuais co obxectivo de producir unha nova realidade ou linguaxe de xeito sinérxico e que estimula máis os sentidos e atrapa a nosa atención. Créase así novas realidades sensoriais e plásticas mediante mecanismos como a armonía, mecanismos de complementariedade, o reforzo, o contraste, para potenciar a historia que queremos contar. E tamén sensacións e emocións que son claves para abrir unha vía de comunicación co noso público. Inicialmente, cando o cine era mudo, a finais do século XIX, adoitábanse facer proxeccións cinematográficas acompañadas de música en directo, normalmente piano, para potenciar o efecto da imaxe co son. A inicios do século XX, coa chegada do fotoplayer en 1910, ampliouse a capacidade expresiva da música acompañante, xa que esta incluía o órgano, un piano, percusión ou elementos accesorios como bucinas para facer efectos especiais. Con isto, a experiencia sensorial do espectador gañaba e o resultado era moito máis emocionante. En 1927, xorde o primeiro largometraxe audiovisual sonoro comercial, O cantante de jazz. What they say, but to me, he's an angel of a joy. Wait a minute, you ain't heard nothing yet. Wait a minute, I tell you ain't heard nothing. You want to hear good... Isto marcaría o punto de partida para o que viría despois, xa que na década dos anos 40 o cine sonoro gañaría a partida do mudo, convertíndose nun fenómeno xeralizado en todo o mundo. A capacidade para transmitir e contar historias desde ese momento era moito maior cando se producía a combinación da imaxe e o son. Logo, todo o que viría despois, máis ou menos, xa o coñecedes, seguro que sí. Pero estade atentos porque nos seguintes vídeos falaremos de que é un vídeo educativo, o seu percorrido e cales son os aspectos clave para a súa utilización na aula.